Expourense pechou as portas da 7ª edición de Sportur Galicia e da 5ª do Congreso Internacional de Turismo e Deporte despois de visibilizar, por un lado, a consolidación do deporte e das actividades relacionadas coa natureza como motivación turística para elixir Galicia e, polo outro, posicionar o turismo deportivo como a un sector profesional con futuro. En total, ambas as dúas citas reuniron ao redor de 4.000 visitas en Expourense. A última xornada do Congreso estuvo centrada no turismo activo urbán a través de conferencias e mesas redondas que analizaron as claves para construir unha cidade activa, que serían aquelas nas que se lle dá unha prioridade real á saúde e nas que se crean oportunidades para que os habitantes poidan ser físicamente activos na súa vida cotiá. Este congreso foi seguido por 400 asistentes, tanto de xeito presencial desde Expourense como de xeito virtual desde distintos puntos de España e Portugal. Sportur Galicia foi o escenario elixido por 47 entidades, entre as que se destacaban unha trintena de federacións deportivas que convocaron en Expourense os seus deportistas e organizaron adestramentos, competicións ou exhibicións de deportes como o atletismo, o wushu, a esgrima antiga, o bádminton, a halterofilia, hóckey, patinaxe. As visitas tamén puideron realizar controis de azucre no sangue ou realizar un estudo antropométrico.